Tres, dous, un... Así comezaba a terceira proba do circuito Corre con nós. A choiva deixou que os máis pequenos puidesen desfrutar dunha carreira tranquila e sen auga, pero non todas as categorías tiveron esa sorte, aínda que o mellor era tomalo con filosofía. Non me fixo ningún problema. E os que non lles choveu atopáronse con outras dificultades provocadas polo tempo. Estaba mollado e no paso de piatós dali esvarábase un pouco. Pero o mal tempo non desanimou aos participantes, que volveron a converter nun éxito de participación unha proba do Corre con nós. Unha carreira absolutamente consolidada que ven de atrás, que a xente ten marcado no seu calendario en letras de roxas para ter a súa preparación. E a pesar do tempo climatológico, efectivamente, pois non é extremamente agradable, pois a xente participa, a xente corre, porque, bueno, hai unha afición espectacular. E tal é a afección que hai quen desafía ao seu propio corpo. Salí de guardia e, ademais, corri con cefalea, o xa que moi dura. Os participantes coincidían nunha cousa, a dureza da carreira que mestura asfalto e terra con pronunciadas subidas. Foi unha proba bastante dura, sobre todo por o tempo, que nos empezou a diluviar nada máis empezar a proba e, bueno, había unha zona na parte superior das termas, por onde está o asilo, de bastante barro, pero, bueno, había oito cabos luchar contra aire e agua e outro día, pues, era un chocalo, as cousas de Galicia. Carreira un pouco dura pola costa que había ali por detrás das termas. Primero foi un pouco llano e despois hubo algunas subidas e bajadas. Nicolás Arrojo volveu con forza tras o parón e fíxose coa carreira de adultos. Na categoría feminina, o primeiro posto foi para María Hurtado. Estoy pouco a pouco recuperando a forma despois de un parón que tuve que realizar forzado e... E nada, seguir trabajando así de bien e que vayan salindo os resultados bien. Pero aparte dos resultados, o máis importante era desfrutar. Lo pasé ben, era o importante participar. Tampouco se quixeron perder a proba Óscar Rodríguez e Enrique Telo, que tras 24 horas correndo en apoio á asociación Somos Unidos por el Cáncer, chegaron á saída da proba a tempo para comezar a carreira.